Moitas grazas, moi bo día. O pasado domingo coñecimos unha enquisa que nos deixaba varias valoracións importantes. A primeira é que se hoxe se celebrasen eleccións galegas o Partido Popular perdería a maioría absoluta. A segunda é que, mentres o Partido Popular sube, o Bloque Nacionalista Galego é a forza que porcentualmente máis incrementa o seu apoio electoral. E o terceiro é que a cidadanía galega suspende o goberno do Partido Popular. E non sei se sabe cal é a área que ten unha das peores notas, pois é precisamente economía e emprego. E non é de extrañar porque a súa incompetencia fai que hoxe teñamos unha grave crise industrial con máis de 6.000 postos de traballo en risco, que afecta a comarcas enteiras desde Vigo a Coruña, Ferrolterra, As Pontes, a Costa da Morte ou a Mariña. O seu legado, señor Feijóo, é unha desertización industrial. E fronte a iso, vostede o único que fai é buscar excusas e botar balóns fora. E Galiza necesita solucións. Necesitamos solucións para Alcoa, para Isobat, para R ou para Vulcano. Solucións para Barreras, para Poligal, para Endesa As Pontes ou Ferroatlántica. En Ferroatlántica, vostede permitiulle a Villarmir dar un pelotazo. O mínimo é que se lle exixa un plan industrial para garantizar o futuro do emprego nesa comarca. En Barreras foi o gran consumidor de Pemex e o resultado xa o vemos. Os seus socios mexicanos imputados por corrupción, un asteleiro en crise e hoxe mesmo 800 persoas na rúa. Xa vexo que a vostede non lle importa cal é o futuro da xente deste país. E Barreras é viable e a Xunta ten que implicarse. Tomemos o control público dese estaleiro e busquemos solucións de futuro. En Alcoa temos pendentes dun fío 400 empregos na Coruña e 2.000 na Mariña. Onde están as solucións? Vostede onte foi tivo un encontro coa ministra e tiveron a cara, porque hai que ter cara para comparecer, dicindo que o problema era o prezo da enerxía. Onde estaban o PP e o PSOE cando desde o BNG defendíamos unha tarifa eléctrica galega? Onde estaban cando defendíamos o dereito a que neste país nos beneficiemos da nosa riqueza? Pois si, voulle dicir onde estaban, exactamente onde están hoxe, mirando para Madrid en vez de estar mirando para Galiza. Por iso volvemos a propoñer que ten que existir unha tarifa industrial estable e competitiva e que temos dereito a unha tarifa eléctrica galega, é dicir, unha reducción nas peaxes que pagamos porque temos dereito a beneficiarnos da riqueza eléctrica que hai neste país. E seguimos coa situación de Endesa As Pontes. Vostede hai 15 días fixo un autorretrato fantástico. Dixo que se esa central estivera en Euskadi non pecharía. Efectivamente, porque ali hai un goberno con peso político e vostede nin tan siquiera é capaz de conseguir unha entrevista coa dirección de Endesa. Por eso decimos que frente ao fracaso que vostedes non fixeron, neste momento hai que construir unha posición de país. E para facelo, remato, señor presidente, necesitamos unha mesa galega por unha transición enerxética xusta, compromisos de que a central non pecha mentras non exista unha reindustrialización real da comarca, con fondos que teñen que vir de Europa, do Estado, da Xunta e dos propios beneficios que tivo Endesa ao longo destos anos, que non pode creer que se pode marchar deste país de rositas. Señor Feijóo, Galiza non necesita excusas, o que necesita son solucións. Gracias, señora Pontón. Señor Feijóo, vaya a Vigo e dígalle aos traballadores e traballadoras que están na rúa hoxe mesmo que vostede salvou Barreras. Hai que ter pouca sensibilidade e, desde logo, intentar desviar a atención. Está disposto ou non a unha intervención pública para salvar Barreras? É o que ten que responder e deixar de botar balóns fora. Porque, mire, en Galiza temos unha grave crise industrial. Temos o IPI en caída libre, o terceiro territorio de todo o Estado español onde máis baixa. E temos outros problemas, porque, claro, onte mismo víamos Galicia amplía a súa brecha de competitividade coa Unión Europea pola debilidade laboral e a innovación. Perdemos 16 postos e caemos ao 197. Non sei se vostede ten ou non responsabilidade nalgo disto, pero é que se o que pasa en Galiza non ten nada que ver
coa actitude e co que fai o Goberno é a maior emenda á totalidade sobre a súa ineptitude e incapacidade, porque nos están dicindo que non pintan nada, que nada ten que ver o que fai o Goberno coa marcha deste país. E mire, voulle decir cal é a súa proposta de país. A súa proposta de país é ter 6.000 postos de traballos na picota. A súa proposta de país é laiarse sin buscar ningunha solución de futuro para este país. E, desde logo, Galiza o que non necesita é un presidente que cada día se parece máis a un floreiro, que pode quedar moi ben posto nunha mesa, pero que non sirve para solucionar os problemas deste país. Mire, o sistema eléctrico español, de quen é a lei que regula o sistema eléctrico español? Quen se cargou a tarifa industrial e nos puxo esa ruleta rusa das subastas de interrumpibilidade? Foi o Partido Popular e vostede aplaudiu e caudiu a boca. E claro que o Partido Socialista ten responsabilidades, porque prometeu que habría un estatuto antes de abril e non o hai. Pero o que nos ten que explicar, o que lle ten que explicar aos galegos e as galegas é se non se lle cae a cara de vergonza, sabendo o problema que tiñamos e que a súa gran aportación foi vetar todas e cada unha das propostas do Bloque Nacionalista Galego para abaratar o prezo da enerxía neste país. Porque estamos falando de intervir nas peaxes. E as peaxes son unha decisión política. Por que se poden reducir as peaxes en Euskadi e non se poden reducir as peaxes en Galiza? Por que non vamos a ter dereito a beneficiarnos da riqueza eléctrica que ten este país? O que non pode ser é que cando estamos exportando electricidade, cando as industrias se están forrando, vexamos como non hai alternativas. E ao final o que temos é o de sempre, a un Partido Popular e un Partido Socialista que miran para Madrid e que están máis pendentes das portas xiratorias que do que cal é o futuro da xente deste país. Porque non creo que sexa casualidade que hoxe teñamos a unha central en Cerceda pechando, non, de Naturgy, e que ali a quen estivo beneficiando Naturgy no seu Consello de Administración, ao señor Aznar, que teñamos un problema en Endesa e que aí tamén estén as portas de xiratorias onde aparece o señor González. O problema é o de sempre, que non pensan neste país e que única e exclusivamente están xogando a un pim-pam-pum que non trae solucións. E Galiza non necesita máis excusas. Galiza necesita... Señora Pontón, terminou o seu tempo.